O Concello de Boborás traballa para poñer a punto as súas parroquias durante esta desescalada. Comezaron os traballos de limpeza dos parques infantís, entornos de fontes e áreas recreativas. Neste caso foi en Alvarellos, pero seguiron con todas as parroquias ata completar o Concello. Tamén iniciaron o arranxo de bancos deteriorados polo paso do tempo. Teñen un listado, pero agradecen aportacións por se hai algún máis que arranxar. A alcaldesa Patricia Torres foi visitar os traballos coa concelleira Rosa Pérez e tamén comprobaron como están quedando as limpezas de Seaga que se están a facer a través dos convenios coa Xunta das parroquias priorizadas e invita aos veciños de Alvarellos e Ourenzás que aínda non estén adheridos a ese convenio a que se animan, porque ten unhas condicións moi vantaxosas para protexer os povos e facer un cordón de seguridade arredor deles, ademais, por suposto, de cumplir a lei. Tamén estiveron en Boborás programando traballos xunto co concelleiro Abelino Prado en FEAS. E, por último, tamén estivo a alcaldesa conversando con algunhas veciñas de Pereiras, en Sendive, sobre as obras que se levarán a cabo coa Brigada Municipal.